Bueno, bons días. Vamos coas noticias doce, vale. Empezamos coa ONU e nos di que a inteligencia artificial reproduce e amplifica riscos contra as mulleres. A inteligencia artificial está reproducindo sesgos contra mulleres e raza que poden profundizar na discriminación contra as mulleres, alertou un estudio de 133 sistemas detectou sesgos de xénero no 44% e sesgos de xénero e raza no 26%. Os modelos que xeneran texto tenden a denunciar as mulleres co fogar e a familia, a asociar as mulleres co fogar e a familia e os homes cos negocios e a carreira profesional. Isto non é só un defecto de diseño que poida corregirse cunha actualización unha brecha real nas políticas que hemos deixado a ver. Dos 138 países cunha estrategia nacional de inteligencia artificial, solo 24 mencionan a igualdade de xénero e apenas 18 incluen medidas sustantivas ao respecto. Bueno, pois isto fala moito pois das persoas que o programan, vale? Un modelo de IA está preentrenado. Por lo tanto, se ti cando estás entrenando ese modelo de IA para que teña esa serie de coñecementos, para que funcione como funciona, etcétera, etcétera, pois se non lle explicas o feminismo, vale? Se non o educas en feminismo, pois obviamente ese propio modelo non vai a ter esa formación, vale? Vai crear estos seres. Por lo tanto, é un problema de preentrenamento e de persoas pois que obviamente decidiron pois que non había que formalas en feminismo, que non había que tocar o tema dos sesgos e probablemente haya sido pois un entrenamento que non se haya centrado en eliminar estos sesgos, vale? Por lo tanto, pois obviamente pode haber, mirando sobre todo no mundo no que estamos vivindo, como a violencia cultural masculina sigue formando parte da nosa sociedade, e como siguen defendendo a como se fose totalmente legítimo, como se fose unha cultura, unha ideoloxía ou unha educación totalmente digna, pois que non nos extrañe que certo tipo de personas pois que haya decidido o que haya estado entrenando esta programación que elixiron para entrenar os modelos, pois que obviamente non inclúa este tipo de formación, vale? Despois, pois tocan o tema do Papa, xa sabedes que aquí o tema relacionado coa pederastia, pornografía infantil e todo isto pois non o tocamos, vale? Nos casos Epstein habría que ver incluso se hai algún papa relacionado co tema do caso Epstein, vale? Porque seguramente se o hai, pois o estén tapado. Porque coa cantidade de presidentes de Estados Unidos que pisaron a isla, pois non nos sorprendería nada que houbera un papa tamén, vale? Sobre todo, pois con todo isto que rodea, vale? Que engloba a Iglesia Católica, porque obviamente moi por riba do que queiran decir, con casi medio millón de afectados por casos de pederastia, vale, solo en España, pois obviamente é algo representativo da Iglesia Católica, vale? Non é algo que sexan casos aislados, son medio millón de persoas que foron víctimas de pederastia cando eran nenos, vale? Por lo tanto, aí está o problema. Un experto alerta sobre a externalización das políticas migratorias. Trasladar os controles migratorios, os trámites de asilo ou as devolucións a terceiros países pode expoñer a migrantes e solicitantes de asilo a graves violacións de dereitos humanos. Así o planteou ante o Consello dos Dereitos Humanos o relator especial sobre os migrantes, Ghedamadi, quen cuestionou a crecente externalización das políticas migratorias. En lugar de externalizar as súas responsabilidades mediante acordos que crean riscos significativos para os dereitos humanos, os estados deberían priorizar os sistemas de migración e asilo xustos, sostibles, basados no dereito, vale? Algo pois que obviamente Europa tampouco cumple. A semana pasada aprobouse no Parlamento Europeo pois unha lei que obviamente deixaba desprotexida aos emigrantes de Europa, vale? Os mandan para fora, de feito aprobaron construir pois certas bases, vale, de deportacións de todo este tipo de persoas, pois que obviamente están buscando solo un lugar onde poder vivir dignamente, vale? Se a Unión Europea fose a mitad solidaria do que quere transmitir, pois obviamente estaría tomando medidas para protexer a xente, vale? Estaría sendo moito máis solidaria cos demais países, porque obviamente hai que tomar unha serie de iniciativas para eliminar a violencia nos demais países, vale? Isto non se fai como tal, pero bueno, mirando que a propia Unión Europea
non todos os membros queren parar o xenocidio en Gaza, en Palestina, nin tomar accións para paralo, pois obviamente deixa moi claro o tipo de persoas que nos toca convivir, o tipo de persoas que están en postos representativos europeos. Esa é a realidade de todo isto, vale? A loita contra o SIDA perde terreo polos recortes de financiación. Os recortes de financiación, o aumento da deuda e o retroceso dos dereitos humanos amenazas os avances logrados na resposta do VIH-Sida, advirtiu o vicesecretario xeral da ONU durante unha reunión de alto nivel da Asamblea Xeneral. A finales de 2024, 9,2 millóns de persoas que necesitan tratamento contra o VIH non o recibían. Ese ano, 1,3 millóns contraseron o virus e 630.000 morreron por enfermedades relacionadas co SIDA, aínda que as mortes vinculadas co SIDA han caído un 70% dende o pico de 2004 e máis de 32 millóns de persoas reciben tratamento antirretroviral. Amina Mohamed subrayou que a epidemia non ha terminado. Bueno, pois sigue, obviamente hai que concienciarse, vale? Hubo un descenso, vale? Obviamente na viralidade do VIH, do SIDA, obviamente eso non fai que teñamos que relaxarnos, vale? Porque despois vai haber outra vez outro tal. Por tanto, os nenos palestinos quedan expostos ao reducirse a labor de organizacións civiles. A organizacións de dereitos humanos e axuda humanitaria que traballan con nenos palestinos está suspendendo ou reducindo as súas actividades en Gaza e Cisjordania debido a restriccións, ameazas, sancións, alertou o Comité da ONU sobre os dereitos do neno. O comité denunciou que as autoridades israelíes han recurrido a medidas como a designación de organizacións como terroristas, redadas, prohibicións de viaxes, sancións financieras e ameazas de arresto, o que dificultan o seu traballo e limita a asistencia a nenos e familias. En elas, os nenos palestinos estarán aínda menos protegidos e as violacións dos seus dereitos corren un risco de continuar. Esa é a realidade, vale? Irán aprende a lección da guerra, máis estado duro, máis China, menos contos occidentais. Alemania quere que traballes ata os 70, a xubilación convertida en castigo. De feito, Alemania é un dos países que abertamente defenden o Estado de Israel, vale? Outra vez colocándose pois no lado equivocado da historia. O viaxe o vello soño do capital que non te jubiles nunca. A Alemania acaba de poñer negro sobre blanco unha idea que leva anos rondando os despachos donde nunca se fichan ás 6 da mañán. Se a xente vive máis, que traballe máis. Así de simple, así de brutal. Un novo diseño das pensións que prepara o goberno de Friedrich Merz plantea ligar a idade de xubilación a esperanza de vida, levala aos 67 anos en 2030, situala en torno aos 67,5 comezos da década de 2040 e impulsala ata os 70 en 2009. Non é unha reforma técnica, non é unha declaración ideolóxica, a vida alárgase, din, pero non preguntan como se vive, non preguntan quen chega coa espalda destrozada, con ansiedade, con turnos partidos, con contratos precarios, con décadas levantando peso, limpiando habitacións, conducindo, coidando, soldando, programando baixo presión ou sostendo servizos públicos que outros recortan dende un despacho. O problema nunca é que falte diñeiro, o problema é que quen se lle exixe sempre pagar a factura. Merz chegou á Cancillería de maio de 2025 e calificou o sistema de pensións alemán insostible. Que casualidade, o insostible casi nunca son os beneficios empresariais, nin a industria armamentística, nin as ventaxas fiscais, nin as fortunas que se reproducen sen madrugar. Insostible para esta xente só pode ser unha traballadora ou un traballador poida deixar de vender o seu tempo antes de que o corpo diga. A comisión encargada de diseñar o recorte, coordinada pola profesora do Dereito Público, Constance Janda, e o expresidente da Axencia Federal de Empleo, Frank Jürgen Weiss, ha traballado durante 150 horas. O informe entregarás este martes, pero ha deliberado a medios alemáns e o que contén non é unha proposta neutral, é un manual clásico de neoliberalismo europeo, cando se pon corbata social, retrasar a xubilación, subir aportacións, limitar dereitos adquiridos e vender a privatización parcial como modernización. As contribucións salariais, as pensións subirán de inmediato un 2%, o sea, a aportación empresarial e salarial está no 9,3% do salario bruto. Este incremento de 2 puntos supón 35.000 millóns de euros ao ano.
diñeiro das nóminas, diñeiro do traballo, diñeiro producido por quenes xa sosteñen o sistema, mentras se lles explica con voz de experto que todavía non sosteñen bastante. E despois ven a xoia, invertir en bolsa, o Fondo Estatal das Pensións, traducido, convertir unha parte da seguridade pública na vexez e combustible para os mercados financeiros. A pensión xa non como dereito, senón como rendemento. A xubilación xa non como pacto social, senón como produto exposto o humor dos índices bursátiles, se sube festas, se baixa paciencia. A banca nunca perde, a clase traballadora sempre, case sempre. A bolsa, os minisempleos e a trampa de chamar sostenibilidade o recorte, vale? Este é o plan europeo, estes son os seus valores, vale? Este é o plan. Que tal? A ver, Alemania está abertamente defendendo o réximen israelí, vale? Que non nos sorprenda pois que obviamente este adoptando este tipo de políticas. O problema xa non é ese, o problema que este pensamento pois xa ven dunha gran parte da dereita, vale? Obviamente seguir sentándose en riba da clase obreira e a clase obreira pagando cos seus corpos, como a quen, como a se merecesen, vale? Todo eso, sempre se exixe a clase obreira pois que poña os seus corpos, que aguante co que ten e que siga vivindo esas vidas que obviamente eles non queren, vale? Como habría que tomar unha serie de medidas e sería impoñer un salario aos políticos acorde ao salario mínimo interprofesional, vale? E vamos a ver pois como obviamente o nivel de vida da gran parte da maioría da poboación iba a subir rápidamente. Esta é a realidade de todo isto, vale? Sinceramente é unha vergoña que estemos falando desto abertamente, vale? Porque esta xente intenta pintar e intenta ir de culta, vale? De educada, de que recibiu unha formación, de que ten unha carreira, pero que obviamente este tipo de actos desestabilizan por completo isto, vale? Pois obviamente este tipo de actos pois pon en duda o tipo de educación que recibiron na súa carreira, vale? Porque obviamente pois non parece haber recibido unha educación, unha formación acorde á vida e aos sentimentos das persoas humanas, vale? Por lo tanto, isto tamén este tipo de actos, este tipo de defender estas políticas, pois tamén nos recorda que igual habría que replantexar, vale? O tema de como está estruturada a educación, vale, a nivel global, porque obviamente se están defendendo estas políticas como se fosen totalmente legítimas, vale, cando a realidade pois é que son os propios empresarios os que están presionando os políticos para que se leven esta serie de políticas, vale, e non é defendible todo isto porque o único que miran é polo seu propio interese. Chega un momento pois que esta xente perde a noción, vale, perde a capacidade de comprender o mundo no que está vivindo, que está tratando con persoas, con vidas humanas, e o único que lle importa pois son os seus propios beneficios, vale, uns beneficios pois que obviamente non van a perder en ningún momento, o único que se mellora a calidade de vida. Sigo dicindo abertamente, hai que fomentar moitísimo máis o traballo local, vale, que cada un deixe de traballar para esta xente, porque están podres de cartos e aínda por riba teñen podre a cabeza, vale, por culpa de tanto carto. Obviamente hai que empezar a traballar para un mesmo, non mirar e deixar a esta xente pois que siga alucinando, vale, que siga pois intentando crear un mundo que non é posible, que non é totalmente legítimo, o sea, que obviamente esclaviza a gran parte da poboación simplemente para que eles estén máis cómodos vestidos de traxe, ¿vale? En fin, vamos con seguir. Trump ha vuelto a demostrar que su idea de diplomacia cabe entera en una amenaza de matar. Mientras su propio vicepresidente intentaba negociar con Irán en Suiza, Trump decidió incendiar la mesa desde lejos. Dijo que si Irán cerraba el estrecho de Hormuz, no tendrían país y que la delegación iraní ni siquiera lograría regresar a casa. President Trump tells Fox News he spoke with Iranian officials overnight and said, "You close it and you won't have a country." He went on to tell these officials, "You won't even make it back to your effing country." Y luego se sorprenden de que Irán se levante. Porque esto no es negociación, es chantaje imperial. Es la vieja doctrina de siempre, o aceptas mis condiciones o te bombardeo, te bloqueo, te arruino y después llamo paz a tu rendición. Pero esta vez, como nada en esta guerra, el tablero no está saliendo como en Washington soñaba. Hormuz no es un detalle, es una de las arterias energéticas del planeta. Si se bloquea, tiemblan los mercados, sube el petróleo y los mismos que juegan a la guerra descubren que la economía mundial tiene cuello.
y ese cuello no está en Mar-a-Lago. The United States could become the guardian angel of the Strait of Hormuz and collect tolls itself while taking oil. Around 20%, the president says. Trump puede gritar, puede amenazar, puede vender dureza para sus cámaras, pero hay una imagen que lo resume todo. Vance intentando poner cara de estadista mientras su jefe dinamita la negociación desde un teléfono. Irán solo tiene que esperar, y eso es lo que más aterra al imperio, descubrir que sus bombas ya no compran obediencia automática. La guerra no es fuerza, es el último refugio de quienes no saben mandar de otra manera. Pois pouco máis hai que engadir, vale? Aparte do que xa dixeron. Xa sabemos perfectamente de que peco sea este home. Por suposto que non está capacitado para seguir exercendo este posto de representación. Isto xa o dixemos e xa vamos a... De feito, teño pendente presentala, vale? Pero que estou nun momento que estou a facer outras cousas e así non me estou acordando. Pero vamos a presentar a iniciativa, vale? Conforme pois facer, vale, esta serie de probas, esta serie de requisitos para poder acceder ao cargo, porque obviamente non é normal cousas como as que miramos, pois as que acabamos de ver, pois na política alemana, por exemplo, vale, que se pasan pois por riba os dereitos dos traballadores traballar hasta os 70 anos, eu non sei en que momento xa é legítimo traballar hasta os 67, hasta os 65, vale, se mirades unha persoa de clase obreira con 65 anos, pois obviamente se sinte pois unha empatía hacia esa persona, nos damos conta pois que mínimo hai que empezar a xubilarse aos 55, vale, para poder disfrutar. Estou dicindo mínimo porque xa aos 55 implica traballar dende aos 18 hasta os 55 e pasar toda esa vida pois producindo para un estado que se quere levar unha gran maior parte, que non vai a mirar en ningún momento por o teu bienestar, senón que tes que mirar ti, porque senón vas te quedar colgado, vale? Vale, vamos a empezar a mirar este artigo, vale, que sacaron. Nos din quen leva todo, vale, un pouco de humor, vale, está feito así desta maneira, e di quen leva todo o beneficio mentre os salarios estancan, os multimillonarios, quen controla a vivenda e servizos públicos, medios de comunicación, os multimillonarios, quen presionan aos políticos para manipular o sistema, os multimillonarios. Entonces, tendo en conta todo isto, por que vai tan malo ahora mismo? Por que vai todo tan mal ahora mismo? E polos inmigrantes, non? Que esa é, pois, a política da extrema dereita. A política da extrema dereita é, pois, sinalar a persoa do colectivo LGTBI, e sinalar, pois, o inmigrante, vale? Ti non te preocupes, pois, polos empresarios. Simplemente, pois, ti sigue preocupándote por este tipo de cousas que, obviamente, é xente como a ti que intenta gañarse a vida, vale? Intenta pois ter unha vida digna. Cando os salarios non alcanzan, a vivenda é un luxo e os servizos públicos se desangran, sempre parece alguén señalando o último da fila. Non é torpeza, é estrategia, vale? Unha estrategia pois para que obviamente non mires, non penses na realidade, vale? Na realidade de quen é o culpable de todo. A verdadeira guerra de clases é unha guerra de clases. Os ricos fanse máis ricos e os pobres siguen sendo pobres. E nós o aceptamos. Este é un graffiti, vale? Que está aí, pero que obviamente representa a realidade, vale? De feito, os pobres son cada vez máis pobres. E a verdadeira guerra é verdade que non é unha guerra, vale? Porque obviamente é como tal, pero hai que librala de forma inteligente, vale? Esta forma inteligente de librar esta guerra ven sendo pois non entrar en conflicto. Unha porque teñen as institucións, vale? As institucións sempre van a avalar a súa política, vale? Este modelo, vale, de saqueo, porque ao final están saqueando o mundo inteiro e conseguiron facelo legal a través dos cartos, da manipulación, de todo, vale? Do tráfico de influencias, etc. E isto foi pois o que conseguiron, vale? Conseguiron que fose legal pois isto que debería ser ilegal, polo tanto, pois teñen as institucións e obviamente utilizan a forza, vale, de represión que ven sendo a policía e o exército se fai falta, pois obviamente para volver a instaurar o orden, vale? O orden se basa nesto que eles conseguiron establecer como legal, que obviamente é un golpe, vale? Un golpe mundial, un golpe de estado mundial, porque obviamente o que están a facer é controlar, vale? As democracias, da igual o que escollas, da igual o que votes, porque, bueno, non dá igual,
vale, pero que intentan manipulalo todo para salirse coa súa, por lo tanto sigue sendo pois non un golpe de estado, vale, un golpe de estado mundial, a nivel mundial, e todo pola economía. Por lo tanto, non nos damos conta e pensamos pois que obviamente somos moi listos e que vivimos e que temos o control de todas as cousas, cando a realidade pois que os que gobernan o mundo están ben caradiños a podres de cartos, vale? E o que intentan unha e outra vez é seguir instaurando este modelo no que eles mandan, no que eles son os propietarios, vale, do mundo, por así decirlo, nunca mellor dito, neste modelo capitalista, e os demais solo somos arrendatarios, vale? Eles son os propietarios do mundo, nós solo somos arrendatarios. Ese é o seu modelo. Vale. Como imaginaba 2026 de pequeno, non? Composto futurista e tal. Como é realmente, os nenos deberían poder comer. Os billonarios necesitan máis vale? As dúas caras da moneda, os incultos, esta marabunta, vale? Ignorante, que obviamente non sabe o que exerce violencia contra todos precisamente por confundir violencia con cultura, violencia con educación, e ao final o que fai é generar violencia, vale, a gran parte da sociedade, dentro das institucións. Ese é o resultado de deixar pois que esta xente opine. Vale. Se o xenocidio e a pederastia non son as túas liñas vermellas, as túas demais opinións importan bastante pouco, vale? Porque obviamente o que vais a dicir, tendo en conta que eres capaz de defender a estas dúas persoas que teñen por detrás, se sabe que están podres, vale? Que obviamente son entre pederastias e xenocidio, e os dous seguramente pequen de ambas cousas, pois é unha vergoña, vale? Ese é o artigo, é o bastante... É o que é preocupante, bastante preocupante, vale? Vale, agora, a cárcel por limpiar un río. Un abogado ambientalista enfréntase ata 2 anos de prisión en Inglaterra despois de retirar xunto a voluntarios 200 bolsas de basura dun río abandonado polas autoridades. Podría enfrentarse, Paul Powlesland, podría enfrentarse ata 2 anos de prisión en Inglaterra despois de retirar xunto a voluntarios 200 bolsas de basura dun río abandonado polas autoridades. O mundo ao revés, contaminarse de barato e limpiar pode sair carísimo. Xa non só eso, vale, senón que podemos mirar diariamente como incluso unha persoa que maltratou a súa parella se vai un ano a cárcel, vale? Esta persoa pois está afrontando casi 2 anos. Unha persoa que maltratou a súa parella tiña denuncias por violación, vale? Por violala dentro do ámbito da parella, algo que non entendeu o xuíz e que decidiu retirar pois toda a condena e deixalo nun ano, vale? Seguramente por aceptar a condena se lle haya rebaixado, pero que unha persoa que maltratou desta forma, vale, a súa muller, a calquera, pois obviamente ten que pagalo e non pode ser un solo ano, pero que o que podemos ver é precisamente como se enfrenta hasta 2 anos de prisión por retirar 200 bolsas de basura, vale? Algo que debería estar facendo o Estado, vale? Algo que deberían estar facendo os servizos públicos. Israel asesina a activista Mona Khalil, que levaba máis de 25 anos protexendo tortugas marinas no sur do Líbano. Israel asesinou a Mona Khalil, unha muller de 76 anos que levaba máis de 25 anos protexendo tortugas marinas no sur do Líbano. A súa casa foi bombardeada o 4 de xuño e morreu polas feridas. Coidaba vida, mar e refuxio. Israel respondeu con lume. Non foi un daño colateral, foi outra vida arrancada pola maquinaria impune dun Estado que convirte calquer lugar en obxectivo, vale? Dalle igual absolutamente todo. Unha persona que dedicou toda a súa vida ao coidado e a refuxiar pois tortugas marinas, vale? Que obviamente plantexa un modelo de vida no que se involucra coa sociedade, no que se involucra coa vida que nos rodea. Israel isto é o que non acepta, vale? O que acepta él pois é que impón a súa maquinaria de destrucción, donde por alá por onde pasa deixa todo destruído. Brasil condena a Volkswagen por esclavizar a peóns na Amazonia hai 40 anos. Volkswagen foi condenada en Brasil por someter a peóns en condicións similares á esclavitude nunha hacienda da Amazonia durante a dictadura. Promesas falsas, deudas impostas, vigilancia armada e vidas atrapadas para alimentar o negocio. Capitalismo colonial con logotipo, impunidade empresarial e traballadores tratados
como propiedade. A realidade de antes, vale, de antes e de agora, dos países máis vulnerables, vale, utilizaban e levantaron pois un gran imperio moitas veces en países subdesarrollados e se aproveitaban das súas necesidades para esclavizalos e tratalos pois como unha man de obra, como se fose unha propiedade, vale. Isto foi o que fixo a gran parte dos capitalistas que hoxe en día teñen unhas grandes fortunas, se levantaron. Vale, eu creo que o Supremo se ha quedado corto con Aldama. Deberíamos ir todos menos él a cárcel uns meses para empezar a compensarlle tanta colaboración coa xustiza. Antón Losada o resume cunha ironía bastante clara, que mellor negocia e que mellor se arrima hasta acaba recibindo un trato que para calquer persoa corriente sería impensable. A xustiza volve a aparecer unha porta xiratoria que algúns entran por un lado e salen case compensados por outro. Bueno, pois fixo, roubou non sei cantos millóns, como colaborou pois coa xustiza, pois obviamente, fixéronlle que non tuviera que devolver o roubado, non foi a cárcel, polo tanto, líbrase de todo o que había feito, vale? Como se ti foses un criminal que roubou todos estes cartos e colaboras coa xustiza, pois é incluso como se fores mellor cidadán que todos, vale? Por eso el ironiza con que deberíamos ir todos precisamente para pagar por toda esa colaboración que fixo el, vale? Unha vergonza, pois este tipo de cousas, este tipo de tratos, eu creo que o que fan é manchar a imaxe da xustiza, se xa está manchada por certas cousas, estar sesgada políticamente, manchar a imaxe da xustiza neste país, vale? Eso é o último que se quede, porque obviamente se non se pode confiar na xustiza, apaga e vámonos. Máis de 1 millar de encapuchados campan libremente pola capital ucraniana tratando de vencer e atacar a manifestación polo mes do orgullo LGTB. Grupos nazis marchando por Kiev para atacar o orgullo LGTB. Máis de 1000 encapuchados intentando sembrar medo na capital ucraniana. O vello fascismo sempre cobarde, violento e obsesionado con perseguir a quenes solo queren vivir libres. E precisamente sendo eses perros, vale? Eses perros lacayos do poder, vale? Destes empresarios e de toda esta xente pois que acumula gran parte do poder e impón esta norma, vale? E nos fai ser pois arrendatarios deste planeta, vale? Cando o planeta é de todos, non hai ninguén que posúa este planeta, vale? Esa é a realidade de todo. Hai que empezar a darse conta destas cousas porque obviamente este tipo de cousas tenden a estar enmascaradas detrás da realidade, vale? Por iso é tan importante pois tomar a pastilla vermella, vale? Darnos conta de como son as cousas, de como hai que cambialas e cales son os modelos máis eficaces para poder cambiar de vida, vale? Precisamente pasar un modelo mellor, vale? Un modelo donde se fomenta a educación, a cultura, vale? Todo isto, non pasar un modelo pois que obviamente deixe todo pastas arriba, que cada un poda facer o que lle dé a gana, senón pois obviamente educar a sociedade, vale? Para que obviamente poda gobernarse a sí mesma sen deixala pois campante a esta sociedade. Se xa miramos pois que conformamos, temos que convivir cunha gran masa, vale? De persoas de marabunta, inculta, ignorante, lobotomizada, vale? Que non sabe no mundo no que está vivindo, o que están facendo con ele, coa gran parte da sociedade, como deixan morrer de fame mentras eles pois se pagan $100,000, por así decirlo, por un plato de comida que solo ten un trozo de carne no medio, por así decirlo. Mentras tanto, pois hai millóns con eses cartos dese plato, dese trociño de carne, pois obviamente poderían pagarse moitísima comida de nenos que están morrendo de fame, nenos e persoas, vale? Porque obviamente ponemos nenos porque é o máis exagerado, pero estamos a falar das persoas que viven, que nacen, solo por nacer onde naceron, pois a viven con esa desigualdade, vale? Por lo tanto, hai que empezar a pensar un pouquiño máis ser un pouquiño máis persoas para cambiar isto, vale? O que non pode ser pois é establecer pois unha anarquía, por así decirlo, de deixar a toda esta xente inculta e ignorante acampar as súas anchas como aquén que son están totalmente capacitados para facelo. Non é a realidade, vale? A realidade é que non son capaces
sequera de ser conscientes do que implica unha democracia, actuar conforme a ela e saber exercer os seus dereitos e as súas obrigas coa democracia, moito menos unha anarquía, vale? Solo hai que mirar precisamente o que decía Sócrates, vale? Sócrates era moi claro con todo isto e precisamente odiaba, vale? Non estaba a favor, non defendía para nada a democracia precisamente por todo isto, vale? Por o que está pasando ahora mesmo, porque a sociedade inculta e ignorante non ten a capacidade de gobernarse, vale? Por lo tanto, pois obviamente estamos en mans de toda esta xente que xa está todo comprado, vendido e apalabrado os políticos, vale? Para que fagan exactamente o que os empresarios queren, vale? Os multimillonarios. Vamos a ver este cortiño, vale? Que din, o sea, que eles sempre, según puxeron na descripción do vídeo, nestas alturas sempre tenden a sacar este vídeo que é un corto feito como un traballo de fin de carreira de dous rapaces no seu momento, do 2017, que, bueno, visibiliza pois esa como non hai nada de malo, vale, en todo eso que eles queren criminalizar, vale, que a xente pois poda ter sentimentos de amor, vale, poda querer que un home poida ter sentimentos hacia outro home, afectivos, vale, afectivos de cara a ter unha relación con el, é algo normal. O que non é normal é criminalizar isto, vale, o que non é normal é comportarse como abestas que non entenden absolutamente nada. Mentres eles non lle fan dano a ninguén, os outros o que fan é criminalizar, sinalar e facerlle a vida imposible pois a outras persoas, vale? As persoas que intentan vivir a súa vida conforme aos seus sentimentos, porque non é outra cousa. Por lo tanto, é moito máis digno isto que calquera outra cousa que se defenda, vale? Precisamente, pois este corto ven a visibilizar esa realidade. Vamos a miralo.
eso, vale? Moito máis defendible, moito máis digno isto, vale? Que calquera outra cousa desta marabunta que podíamos ver, ían precisamente como andan, estos no defenden ningún nivel de vida que se sabimos, simplemente defenden violencia, esparcen violencia, en o momento que algo lles molesta, no momento no que os queiran manipular, mandalos contra calquer outro colectivo, pois aí van a ir outra vez, vale? Por tanto, pois esa é a realidade. Deixar vivir a xente como queira a súa vida, vale? Sempre cando non exerzan violencia contra ninguén. Vale. Prensa nacional. O Supremo premia a aportación de Aldama para descubrir uns dos delitos que a UCO acreditou moito antes. A recompensa de Aldama por confesar unha condea inferior á do concejal do PP que destapou a trama. O goberno encaixa outro mazazo coa histórica condea de Xosé Luis Ábalos e Coldo, fían a súa liberdade ao Constitucional ante unha sentenza que califican de política e sen motivación. O xuez Peinado compara o caso de Begoña Gómez co duns narcos os que el mismo encarcelou. A alerta vermella por calor amplíase en Galicia, 30 grados de madrugada no Courel. Tema do día, o informe do CEAR 2026 que explica como a poboación saharaui foi expulsada das súas terras mentras cambiaba a poboación do Sáhara Occidental. Sáhara Occidental, Jalil Abdelaziz, meu irmán, caeu en combate, pero a poboación saharaui sigue resistindo. O Sáhara Occidental segue recordando que a descolonización non pertence ao pasado, senón que é a súa realidade, vale? O Sáhara Occidental está totalmente pendente de que se faga efectiva esa descolonización, vale? Que os órganos institucionales internacionales dictar. Starmer renuncia como primer ministro británico favorito de Burnham para sucederlo en semana. 13 mortos, 66 feridos na explosión da zona industrial de Ras Laffan en Qatar. O Ministerio de Relacións Exteriores de Siria nombra a Jihad Maxi como asesora. Estalla en protesta despois de que un candidato respaldado por Trump gañara o presidente. Directo a celebrar as eleccións do Consello Legislativo en novembro. Advertencias de bancarrota do Instituto Nacional de Seguros de Israel. Al Nuno, a ocupación devolveu as negociacións a ceiro e busca desmantelar os elementos da forza da nosa poboación. Reducir o número de guardias de Al-Aqsa, deter as reunións informativas dos medios en medio das crecentes incursións dos colores. As trampas de morte, a lesión séntase nos jóvenes morteiros para manter a súa familia en medio da dor que non se detén. A ocupación continúa as súas violacións da cesación do fogo en Gaza. Intensificación dos ataques dos colonos en Cisjordania, ataques contra aldeas e propiedades dos cidadáns. Voláronse os fogares e os disparos mentras a ocupación continúa as súas violacións da França. Vale. Israel acusa a Unión Europea de querer dictarlle posicións políticas durante a primeira visita dunha comisaria tras o veto de Akala. Cando son eles os que están influindo precisamente nas políticas da Unión Europea. Como se nota, pois, que mandan de volta todo isto, vale? Cando obviamente a Unión Europea non pode actuar por culpa de esa forma de que non están todos os membros de acordo, vale, con poñerlle sancións. Non intenta impoñer nada, son eles os que intentan impoñer ao mundo a súa política, vale? Obviamente, pois como sempre, negan que exista un xenocidio, todo o que lle leve a contra, pois terrorista, cando os terroristas son eles os terroristas, e cánsanse de chamar terroristas aos demais, son eles os xenocidas, chaman xenocidas aos demais, son eles os que cometen os crímenes internacionais, pero chaman criminais aos demais. Por lo tanto, cando el di que intentan actuar na política de Israel, pois é precisamente el o que está intentando facelo, vale? Por lo tanto, acaba de quedar totalmente desenmascarado. O Pentágono busca 80.000 millóns do Congreso para a guerra de Irán. Pois este é un dos motivos tamén, vale? A patrulla da Guardia Nacional e as policías de parques dos Estados Unidos reflexan a piscina como cáscaras de recubrimento. Are the contractors who did the initial work with the reflecting pool, are they to blame for the current condition, or is it the vandals? We had vandalism. No, vandals. You know, we have 100 and we have I think 293. Are the contractors who did the initial work with the reflecting pool, are they to blame for the current condition, or is it the vandals? We had vandalism. No, vandals. You know, we have 100 and we have I think 290, 300-foot slit right through it, probably a box cutter or a knife of some kind. Or we had people lifting up the basic, some of the,
It's not a lot of damage, but we'll probably have to let the water out and refix it. They went in there with a knife. I was just told by the people over at Parks, they have 5 people are arrested and 5 people are under investigation right now. And it's a sad thing. And National Guard and police have been all over the mall. How would these vandals have gotten so close to do something like that? Do you have any proof of I this? mean, we didn't have a lot of them then. Who would think that somebody would go into a pool and take a knife and start cutting it? Do you have proof of that? That they Yeah, used yeah, the knife? we have You have proof. photos or videos? Well, let's put it this way. When you have a 350, I think it's 350, not 250, a 350-foot slit from one end to the other, you think that's proof? You think that's They were proof? reportedly down there today looking for that slit that you mentioned, and Well, there's no evidence of all it. you'd have to do is see the Parks Department, they'll show it to you, or see the secretary. But I saw it. They cut it very violently. The same thing with the floor, they cut it. And we also have pictures of it, you know, we have Can you pictures. release the photos? We've been Yeah, at the asking right for that. time you'll see it in court. You'll see it in court. Bueno, pues ahora di que alguén entrou con un cuchillo, cortou de lado a lado a chisma, vale? Que non se imaginaban pois que fora para... O futuro dos precios do petróleo podría depender de China. As primarias en Nova York poñen a prueba a influencia mandani nos demócratas. O próximo movimento do mercado podría depender de un país ausente nas negociacións entre Estados Unidos e Irán. Claudia Woodke, a Giselle Perico alemana, loita contra a prescripción das agresións sexuais. Gran parte das violacións das que foi víctima quedarán impunes por haber prescrito. Foi a policía a que mostrou as imaxes. Hizo en Valladolid contra a red da Operación Tentacións no grupo criminal que está acusado de trata de mulleres dende Paraguai, prostitución, explotación sexual, tráfico de drogas, blanqueo de capitales. A Fiscalía pide penas que suman 112 anos. Cae unha red proxeneta que explotaba mulleres na Costa do Sol. As víctimas eran traídas e engañadas dende China e prostituídas en Málaga, Cádiz e Sevilla. As explotaban en pisos e centros de masacre. Condenado en Xaén a 18 anos de cárcere por agredir sexualmente a 3 irmáns menores de edad. As nenas tiñan entre 13 e 15 anos e eran fillas dun amigo seu. Violencia machista e prostitución no mundial. La violencia machista se dispara durante los grandes torneos de fútbol. Os cuento todo. Mientras el Mundial copa portadas y conversaciones estos días, otra realidad permanece fuera del foco. El aumento de las violencias machistas contra mujeres y niñas durante los grandes eventos deportivos. La evidencia muestra un patrón claro y global. En México, uno de los países anfitriones, se reciben entre un 15 y un 20% más de llamadas de auxilio por este tipo de violencia cuando se disputan partidos del campeonato local de fútbol. En Estados Unidos, otro anfitrión, las denuncias aumentan alrededor de un 10% en las ciudades cuyo equipo de la NFL sufre una derrota inesperada. Y en Inglaterra, el riesgo de violencia de género aumenta un 26% cuando su selección de fútbol empata o gana y hasta un 38% cuando pierde. La frustración, la euforia o la fratría entre varones en espacios deportivos masculinizados se traducen y canalizan con demasiada frecuencia en más violencia contra las mujeres. Y esta no se limita al ámbito de la pareja o la familia. Organismos como la ONU alertan de que estos eventos también pueden incrementar el riesgo de captación y explotación sexual de mujeres y niñas. Cuando se celebran eventos masculinizados masivos, la industria proxeneta prevé un aumento del consumo de prostitución, por lo que necesita abastecerse de mujeres con las que cubrir esa demanda, porque lamentablemente la idea de ocio y diversión de los varones en muchas ocasiones está atravesada por dinámicas de violencia sexual hacia las mujeres. Ante esto y en un contexto de intensa movilidad internacional, las redes de trata pueden aprovechar las rutas turísticas para trasladar a sus nuevas víctimas con mayor facilidad y menor visibilidad. Mientras el mundo disfruta del fútbol, estos días miles de mujeres y niñas se verán expuestas a más violencia y explotación. Y esto también debería ocupar los titulares. Pero non vai ocupar os titulares, vale? O que vai ocupar os titulares pois van a ser os partidos que se van a celebrar hoxe, vai ser a piscina de Donald Trump, vai ser pois moitas cousas, pero a violencia que van ser sometidas as mulleres precisamente por esta por esta sobredemanda, vale, do corpo da muller como se fose un produto, pois non importa, vale? De feito, pois moitas das persoas que obviamente van a querer violar a mulleres por cartos, pois non consideran pois que sea unha violación, consideran que é totalmente legítimo e viven pois con esa pastilliña azul diariamente, vale? Vivir coa pastilla azul pois implica obviamente vivir totalmente anestesiado da realidade do mundo, non querer involucrarte e pensar pois que tes toda a razón do mundo e que obviamente non estás equivocado a hora de non exercer pois a axuda da sociedade no seu conxunto pois dunha maneira activa, vale? Diariamente
no que cada un poida involucrarse, por suposto, involucrarse coa política tamén, vale? Andalucía supera as 1.500 chamadas por violencia machista nun mes tras dispararse un 35,5% as consultas do 016. Os datos evidencian a persistencia da violencia contra miles de mulleres e a necesidade de protección e acompañamento. O móvil tamén é escenario da violencia machista entre xóvenes. As ferramentas digitales poden ampliar o dano. Unha agresión gravada e difundida cambia completamente a vivencia para a víctima, apunta a socióloga Elisa García Mingo. Enfréntase a 11 anos e medio de cárcel por violar e acosar as súas parellas. Despois da violación se presentaba nas escaleiras da súa casa, a seguía e a enviaba reiterados mensaxes e chamadas. Agarrou a súa esposa polo pescozo en presencia dos seus fillos pequenos, con ameazas, insultos e violencia continuada. Tras a separación, acechou a casa por la noite encapuchados, se suspende a pena por prisión por traballos comunitarios. A Erchancha libera en Gueco, Vizcaya, a 3 mulleres víctimas de prostitución. Eran ademais obligadas a consumir drogas hacinadas, encerradas 22 horas diarias e prostituídas nun piso do barrio de Algor. Detido por agredir sexualmente ao seu irmán de 3 anos e contagiarlle unha enfermedade venérea. Detidos 3 homes por violación a unha muller de 25 anos nun piso en Elda, Alicante, durante as festas de moros e cristianos. Bueno, pois podemos ver que outra vez diariamente as mulleres siguen sendo víctimas, vale, da violencia que exercen os homes contra elas diariamente, e isto é unha realidade, vale? Isto non é algo... non son casos aislados, non é algo que lle pase a alguén, como pode ser, pois precisamente que sexan algunha denuncia falsa, senón que é todo o contrario, vale? Prácticamente hai moitos máis casos, vale? É común esta violencia que se xenera pois contra as mulleres. Precisamente por eso, pois hai que seguir, vale? Hai que seguir intentando pois darnos conta, tomarnos a pastilla vermella e darnos conta de que as mulleres non viven totalmente libres, vale? Non viven pois con os seus plenos dereitos, porque os homes, vale? Xa sexa pois no ámbito da familia, no ámbito da parella, pois obviamente queren exercer un control total sobre as mulleres, vale? Eso é precisamente, como se dice? A realidade, vale? Delas. Podemos ver como moitas veces pois estas relacións que empezan cunha persoa pois acaban convertíndose na súa morte, vale? Acaban matando a estos homes. Isto é unha realidade, non en casos aislados, polo tanto pois hai que empezar a preocuparse moi seriamente. Empezar non, vale? Hai que preocuparse. Isto xa leva sendo así moito tempo. O problema desto é que hai xente que non quere avanzar, vale? Por lo tanto, mentres algúns estamos visibilizando todo isto para intentar eliminar todas estas violencias e seguir avanzando en unha vida plena que se involucra coa sociedade no seu conxunto, pois obviamente hai xente, hai homes que non son que pensan, vale, que teñen que acabar coa vida das súas parellas precisamente para defender para estar tranquilos eles, e as matan por amor, vale? Como defendía pois o que foi elexido en Colombia, pois matar por amor. Ese é unha das cousas que el pensa que é digno de defender, vale? Por lo tanto, pois xa podemos mirar no tipo de mundo que vivimos, o tipo de homes que tenden a habitar estes espazos públicos, e ainda por riba querer representar nas institucións, e esta é a realidade, vale? Presentar, quedo pendente de presentar esta semana, espero que non se me pase, vale? Vou procurar presentalo, pois que obviamente teña que haber un límite, vale? Unha serie de condicións, unha serie de requisitos para poder acceder a este tipo de cargos, para que non se exerza toda esta violencia contra a sociedade no seu conxunto, vale? E nada, vamos a deixalo aquí, mañá seguimos, vale? Que pasedes